Este mundo não tem porta, nem uma chave escondida. Por trás de tudo que importa, vem sentido pra... A dinamización, promoción e transmisión daquelas expresións aínda vivas da tradición oral galego-portuguesa é clave. Poñelas en valor e construir futuro a partir de todo ese coñecemento e sabedoría compartida. Pedazo de sol, vamos escrever unha historia. O contorno diario de calquera de nós ofrece unha morea de exemplos e oportunidades para isto. E desde o punto de vista da escola, existe unha inmellorable oportunidade pedagóxico no traballo co patrimonio inmaterial máis próximo. Como a lúa que xira, hai de danzar ao teu lado. Este mundo non ten porta, nem unha chave escondida. Contribuir a isto é obxectivo dos concursos de recolla da tradición oral galego-portuguesa organizados por Ponte nas Ondas. As convocatorias, dirixidas a alumnado de primaria, secundaria e da Universidade dos Centros Educativos Galegos e Portugueses, foron moi exitosas. A mocidade traballou na procura daquelas manifestacións culturais inmateriais que están no seu entorno máis inmediato. Por trás de tudo que importa, vem sentido. O tesouro dos avós, o patrimonio lúdico, historias de vida, foron algúns dos temas elixidos para a iniciativa. Para fermentar o meu... A documentación, grabacións e coñecemento peneirado polas escolas serviu para enriquecer un arquivo virtual do patrimonio inmaterial que pode visitarse na web www.opatrimonio.org. Será